riso calou, nortear de amor que o tempo diluiu. Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear o destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou, o mar refulgiu na alma perdida, o riso calou, nortear de amor que o tempo diluiu. Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou, o mar refulgiu na alma perdida, o riso calou, nortear de amor que o tempo diluiu. Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou,
pelas ruas antigas onde o fado chorou. As pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou, o mar refulgiu na alma perdida, o riso calou, nortear de amor que o tempo diluiu. Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou, o mar refulgiu na alma perdida, o riso calou, nortear de amor que o tempo diluiu. Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou, o mar refulgiu na alma perdida, o riso calou, nortear de amor
Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou, o mar refulgiu na alma perdida, o riso calou, nortear de amor que o tempo diluir. Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou, o mar refulgiu na alma perdida, o riso calou, nortear de amor que o tempo diluir. Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou, o mar refulgiu na alma perdida, o riso calou, nortear de amor
Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para sempre então. Nas sombras do bosque, o vento griso, a noite sussurrou, o mar refulgiu na alma perdida, o riso calou, nortear de amor que o tempo diluiu. Pelas ruas antigas onde o fado chorou, as pedras lembravam histórias tão vãs, cantigas de outrora, saudade se achou. Sob o céu da noite vidas são paz. Nortear lembranças de som, em cada lamento saudades virão. No canto das aves, no giro do som, nortear do destino para a noite sussurrou, o mar fugiu, nortear de amor que o tempo diluiu, nortear do destino. Non vexo de longe, así que sei que estades por aí algúns e algunhas caras coñecidas. Hola, Pablo. Hola a todos e a todas. Agárdanos unha xornada chea de actividades na que as bibliotecas, eses lugares refuxio benditos nos que o tempo parece que desaparece, van ser as protagonistas. Encantaríame que estivese aquí a miña filla porque é o seu lugar favorito do mundo mundial, verdad, Pablo? Aquí a xente da Ánxel Casal Sabio. Espero que nos espere unha xornada de disfrute para todos e para todas. Sen máis, quero dar a benvida a Cristina Rubal, subdirectora xeral de Bibliotecas e do Libro. Un aplauso, por favor. Moitas grazas, Siria. Nada, benvidas e benvidos a nova edición da Xornada de Bibliotecas Públicas que, como desde hai 7 anos os convocamos aquí todos os anos, temos a sorte de poder disfrutar dunha xornada de convivencia, de falar, de compartir. Este encontro se consolida cada ano como un espacio de reflexión, de intercambio, de inspiración alrededor do papel que xogan as bibliotecas na sociedade e como mellorar a calidade do noso traballo, do noso servizo. Este ano, ademais, é unha edición moi especial porque por primeira vez damoslle a categoría de internacional, xa que contamos coa participación dos profesionais bibliotecarios e bibliotecarias da rexión norte de Portugal. Ainda non chegaron, pero chegarán aí sobre as 10:30, porque veñen desde Braga con parada en Valença. Entonces, os nosos compañeros bibliotecarios portugueses, como vistes no programa,
están tanto nas mesas redondas, como tamén estarán aquí con todos nosotros entre o público. Porque a cooperación galego-portuguesa no ámbito cultural e bibliotecario é unha realidade viva, e hoxe damos un paso máis para seguir construindo pontes entre estas dúas sociedades próximas que comparten historia e tamén retos comúns que intentamos poñer en marcha a través do proxecto europeo POCTEC de intercambio cultural no que estamos traballando desde hai 10 anos que denominamos Nortear. O título da xornada, máis alá da prescripción, mediación, lectura e bibliotecas, propónnos ir un pouco máis lonxe da idea tradicional de recomendar libros e orientar lecturas. O que queremos é acompañar, inspirar e conectar as persoas coa lectura, desde novas perspectivas, novos formatos e novos espazos. Vivimos tempos nos que ler non é só abrir un libro, é entrar en diálogo co audiovisual, co digital, co social e co emocional. As bibliotecas son hoxe laboratorios de convivencia, de aprendizaxe, espazos de encontro interxeneracional e intercultural, motores da participación cidadá. Ao longo da xornada coñeceremos experiencias innovadoras de mediación lectora. Ese é o obxectivo de hoxe. Proxectos que buscan chegar a novos públicos, ás nosas bibliotecas, á mocidade, ás familias, ás persoas maiores, aos colectivos en risco de exclusión e tamén a quen quizá aínda non atopou o placer da lectura, pero nosotros nos encargaremos que así que o atope. Falaremos de novas canles e ferramentas, de redes sociais, de videoxogos, de clubes de lectura híbridos, de divulgación científica, de colaboración co tecido educativo e cultural, dos retos da era digital e da importancia de que as bibliotecas siguen a ser lugares acolledores, abertos e inclusivos. Teremos, como todos os anos, a parte teórica hora pola mañá e a práctica nos obradoiros da tarde. E tamén é importante para todos nós compartir conversa cun café e coa comida do mediodía. E tamén é importante porque esta xornada, en definitiva, é unha oportunidade de compartir coñecemento, establecer lazos e inspirarnos mutuamente. Galicia e o norte de Portugal demostran hoxe que o futuro das bibliotecas pasa pola cooperación, pola creatividade e polo compromiso coas comunidades ás que serven. Moitas grazas a todas e todos pola vosa presencia hoxe aquí, especialmente as persoas relatoras que nos acompañan, e tamén moitas gracias á Fundación Cidade da Cultura, que sempre nos dá apoio nos espazos, na intendencia e tamén no diseño das nosas imaxes da xornada, como fixo este ano o noso compañeiro Roi Fernández. Gracias tamén ás nosas compañeras de bibliotecas escolares que, como todos os anos, nos acompañan aquí hoxe, nunca nos fallan nas nosas xornadas. Fundamentalmente, tamén, xa o faremos no seu momento, como a todos os anos, entregaremos o premio Bibliotecas que Inspiran ás bibliotecas gañadoras que temos aquí hoxe, e nada, xa lle anticipo os parabéns. E sin máis, desexamos vos unha xornada productiva, estimulante e chea de ideas para seguir levando a lectura e a emoción de ler máis alá da prescripción. Moitas grazas e que pasedes moi ben. Pois é un prazer e unha honra para min presentarvos a persoa que vai levar a cabo a conferencia inaugural, unha persoa excelente en todos os sentidos e coa que sempre é unha maravilla coincidir. El é natural de Pontevedra, é escritor, abogado, tamén presentador de televisión, tamén traballou como guionista, ademais colabora como articulista en diversos medios de comunicación, presenta na Televisión de Galicia, tamén colabora con Radio Nacional de España, vaya, un home do renacemento. Como todos vos sabedes, estou falando de Manel Loureiro, que coa súa primeira novela, Apocalipse Z, o principio da fin, que comezou sendo un blog en internet, converteuse nun fenómeno viral, posteriormente nun bestseller. As súas seguintes novelas tamén foron un éxito de vendas tanto en España como no resto dos países do mundo
E coa súa última novela, Cando a tormenta pase, dá un xiro definitivo thriller e ademais foi gañadora do Premio Fernando Lara 2024. Actualmente, varias das súas novelas están en proceso de adaptación á gran pantalla. Se necesitas unha actriz entre 30 e 50, vale? Seguro que hai algún perfil por aí, vai dando nomes. Mentres el segue vivindo en Galicia, preparando novas historias. Falábamos antes tamén criando rapazada adolescente, que é un traballo maravilloso que compartimos. Recibimos cun caloroso aplauso a Manel Loureiro. Menuda introducción. Bueno, pois... Estamos ben? Sí, seguimos, non? Bueno, pois boas tardes, amigas e amigos. En primeiro lugar, bueno, xa vedes que me presentaron, son Manel Loureiro. Para os que non me coñezan, practico a profesión máis antiga do mundo. Non, a ver, non é esa a que estás pensando, esa é a segunda, vale? A que practico é a máis antiga do mundo, que é a de contar historias. Eu son un contador de historias, son un contacontos. O que pasa é que son un contacontos un tanto particular, porque son escritor e, ademais, un deses raros casos de escritor que viven do seu traballo. É un auténtico privilexio, do que me sinto enormemente agradecido. Por eso, polo meu traballo, unha honra estar aquí hoxe convosco e falar moi dentro, as bibliotecas e a lectura. Que sí, que poida que non soe tan moderno como blockchain, influencer, pero crédeme, esas dúas verbas teñen un poder que as modas efímeras xamás alcanzarán. Primeiro de todo, grazas. Grazas por estar aquí e grazas por seguir aí. Porque, sexamos honestos, ser bibliotecario, aquí a estas alturas de século no 2025, é case un acto heroico. Nun mundo cada vez máis inzado de pantallas, de atención reducida, de búsqueda permanente da seguinte descarga de dopamina, facer do amor polos libros, coa súa necesidade de lectura pausada, do seu tempo, do seu ritual, é algo digno de mérito. Como vos digo, os bibliotecarios tedes algo de héroes e de heroínas, pero que ademais facedeos sen capa, sen varita máxica, en ocasións cun orzamento que parece sacado dunha novela de terror de Stephen King. Pero aquí seguides, e iso xa di moito. A miña relación coas bibliotecas é un tanto particular, porque eu comencei sendo, como todo mundo, un usuario, e agora mesmo, ademais de visitalas con frecuencia, formo parte, cos meus libros, dos fondos da meirande parte das de Galicia, das de España e de moitos outros países do mundo. Isto me dá unha perspectiva privilexiada, non tan profunda como a vosa, que sodes os bibliotecarios e as bibliotecarias que coñecedes as bibliotecas mellor que ninguén, pero sí desde fora podo ver as dúas caras do voso mundo, dende un lado e outro do mostrador, como usuario, como invitado a moitas bibliotecas e tamén como alguén que está nas estanterías agardando polos lectores. Ben é certo que o mundo das bibliotecas mudou moito dende que eu era un cativo e empecé a ir ás bibliotecas. Eu tamén empezo a acumular anos, pero esa evolución foi, sen dúbida, para millor. Fai 30 ou 40 anos, non vou a preguntar quen estaba traballando como bibliotecario entonces, tranquilos, as bibliotecas eran templos de silencio, de respeto e de medo. Sí, de medo. Es porque entrabas nunha biblioteca nos anos 80, o primeiro que che pasaba, a ver se tedes a mesma experiencia que a min, era isto. A bibliotecaria fulminábate. Coa mirada nada máis entrar se facía ruido. Porque unha bibliotecaria é unha mestura de monxa, profesora e guardia do Santo Grial. Había un cartel enorme que puña silencio, non? Que brillaba, resplandeciente. Hoxe, en cambio, entras en moitas bibliotecas e o primeiro que escoitas pois é a un neno rindo, un grupo charlando en voz baixiña ou alguén preguntando pola clave da wifi, non? En lugar de silencio, hai un cartel que di ven, participa, comparte, crea. Isto, amigas, amigos, é unha revolución silenciosa. Ou máis ben, unha revolución que por fin fai ruido. Porque se algo define a Galicia, e o norte de Portugal, ademais da choiva, é a rede de bibliotecas.
Hai 40 anos, moitas desas bibliotecas eran pouco máis que unha sala con 2 andéis e un ventilador. Fai 20 empezaron a chegar os bibliobuses, os proxectos escolares, as primeiras redes automatizadas. E hoxe, as bibliotecas son auténticos centros culturais. Unhas cunha programación infantil, outras con clubes de lectura en galego ou un recuncho de ciencia ficción, outras que un día pola mañán tenen máis xente que unha iglesia en misa de 12. Eso é un milagro moderno. Pero non esquezamos que moitas bibliotecas rurais seguen sobrevivindo grazas á vosa imaginación, porque cando non hai orzamento para actividades tírase de creatividade. Que si o conto viaxeiro, que si o bibliocesto solidario, que si o escape room literario con cartón e cinta adhesiva, porque vos facedes maxia con cinta de embalar, e facédela cada día. O que cambiou é obvio. Agora xestionades catálogos digitais, facedes de community managers, orientades lecturas, ensinades alfabetización mediática, e de paso sodes psicólogos, orientadores e a veces árbitros de disputas entre usuarios. Trabúcome ou non? Non mordo, podedes interrumpirme cando queirades. O que non cambiou é o voso poder. O poder de conectar a xente cunha historia. Porque, sexamos sinceros, un libro non ten valor se ninguén o lé. E unha biblioteca sin bibliotecarios é un almacén con calefacción. Sempre se dixo que un libro sen lectores que o fagan seu é un trozo de papel e tinta que adorna unha parede. Sodes vos, co vosa implicación, co voso compromiso, co voso entusiasmo, os que transformades eses anacos de celulosa mortos en historias vivas. Os que conseguides que os lectores se impliquen e fagan súas as historias que xente como a min construímos. Nunca esquenzades que as bibliotecas, como as librerías, son o último porto de onde parten os libros, non? O momento en que deixan de ser propiedade exclusiva da escritora, do escritor, e pasan a formar parte do imaginario de decenas, centos, miles, centos de miles de lectoras e de lectores. E o papel que xogades vos en ese viaxe é impagable. Así que no meu nome e no nome de miles de autores e de autoras deixádeme dicirvos unha soa verba. Grazas, de verdade, grazas. Pero, falando de dar as grazas, quero agradecer en público a outra persoa. Unha que de seguro que coñecedes e que o mellor cando diga o seu nome arqueades unha cella, porque lle vou a dar as grazas. Porque quero darlle as grazas a unha influente, non sei como se di, influencer española moi coñecida. Porque quero falar do elefante na sala, dos influentes, e concretamente dunha delas, María Pombo. Sí. Soas vos o nome, non? Mirade, hoxe dende aquí quero darlle as grazas. Sí, xa sei, agora estás pensando, este loureiro está fatal. Non, agora oídes entender. Como sen dúbida sabedes, e teño aquí anotado, María Pombo levantou rebumbio porque dixo: creo que hai que empezar a superar que hai gente a la que non le gusta leer e encima non sois mejores porque os guste leer. Isto é o principio da publicación deste influente, María Pombo, nas súas redes sociais, que xerou tanto debate. Estes 6 segundos e medio de vídeo conteñen 2 afirmacións que merecen ser analizadas con atención. Vamos a empezar pola segunda, na que podería darlle incluso a razón a María. Mirade, eu non creo nas supremacías culturais, e moito menos nas autoimpostas. Ninguén, e isto é certo, é mellor polos seus gustos. Por tanto, ninguén é mellor porque lle guste ler. Pero iso, ollo, non significa que os beneficios desa afición, se repercuten de maneira positiva na túa vida, non podes negar que as persoas que teñen, por exemplo, como afección andar 1 hora diaria, teñen máis beneficios saudables que os que teñen como afición estar tumbados no sofá vendo a tele, non? Por tanto, é certo, ninguén é mellor porque lea, pero que si fai é ter unha serie de beneficios intelectuais. E isto está máis que demostrado científicamente. Entón, pasa algo se alguén non lle gusta ler? Non, non pasa nada. Pasa algo se alguén lle gusta ler e lee? Sí, pasan cousas, moitísimas cousas e moi boas, especialmente nas idades máis novas e nos adolescentes.
A competencia lectora é un instrumento fundamental, imprescindible, eu me atrevería a decir, no desenvolvemento educativo das persoas. E a competencia lectora só se consigue dunha maneira, que é lendo. Canto máis se lee, máis capacidade adquírese para comprender e descifrar textos e, polo tanto, fainos máis eficientes no proceso educativo e formativo. Mirade, eu polo meu traballo de escritor teño a sorte de toparme con numerosos lectores ao longo do mundo. Entre todos eses lectores hai distintos tipos. Están os que se lles chama os hard readers, os lectores hardcore, estos que devoran máis de 3 ou 4 libros ao mes. Os coñecedes ben, son os que miden os libros polo volumen, collen os libros ao peso, non? Outros son lectores circunstanciais, pois leen 3, 4 libros ao ano, non? Pero tamén, sobre todo cando dou charlas en institutos, tropezo con xente moi nova, que están descubrindo a lectura, que se están enganchando a esa droga tan poderosa que é un libro. Ás veces tamén encontro a xente maior en clubes de lectura, xente que polas súas circunstancias vitais non tiveron a oportunidade de ler e que xa chegados a unha idade adulta enamóranse dos libros. Pero son os máis novos os que me demostran, sen dúbida algunha, que María Pombo non ten razón. Só con escoitar algúns destes rapaces de instituto, cando che din que empezaron a leer e que de repente descubriron a lectura e que grazas a que agora leen máis e, sobre todo, mellor, perderon o medo para ler en voz alta, teñen menos faltas de ortografía, sacan mellores calificacións ou mesmo axudan en casa a que os seus pais entendan mellor os papéis que teñen que asinar. Por tanto, mirad, estou de acordo con María Pombo en que estes rapaces non son mellores que ninguén por ler, pero igualmente creo que ninguén pode negar que a súa vida é mellor dende que o fan. E quero volver a esa publicación, en concreto a primeira afirmación, eso de que hai que superar que hai xente a la que non le gusta ler. Mirade, penso que ningunha sociedade debe sentirse resignada e, por tanto, empezar a superar que parte da súa poboación renuncie a un hábito tan enriquecedor como a lectura. É fundamental a responsabilidade que ten toda a sociedade no conxunto, no fomento dos hábitos que sexan socialmente positivos, máis aínda se hai datos obxectivos que o demostran. E especialmente esa responsabilidade a teñen que, sendo pola súa labor profesional ou pola súa repercusión como influintes, son altofalantes e teñen influencia nos mozos que non poden obviar a importancia da lectura, non xa como unha alternativa de lecer, como calquera outra, senón como unha ferramenta fundamental para adquirir coñecementos, comprender, acender o noso intelecto e ter activa a nosa capacidade crítica. Con todo este balbordo, creo que é pertinente facer unha última reflexión. Agora estamos en pleno curso escolar, estamos xa en velocidade de cruceiro. Alá polo ano 2000, fai 25 anos, pedironlle os grandes gurús tecnolóxicos do momento, a Bill Gates e a Steve Jobs, entre outros, que vaticinasen como vían os colexios do futuro, é dicir, no noso presente, como vían os colexios en 25 anos. Todos, con matices, coincidían no mismo. Serían colexios virtuais, sen pupitres, todo digital, sen libros. Con todo, fixados ben, este ano empeza un curso onde as pantallas están a ser cada vez máis afastadas das aulas e mesmo xa están prohibidas en algunhas comunidades autónomas e onde os libros en papel volven a recuperar o protagonismo perdido anos atrás. Este afastamento do digital nas aulas ten unha poderosa correlación coa importancia do poder da concentración e atención que perdeu a sociedade, especialmente os máis novos, por causa de cambiar a inmediatez e a dopamina do scroll pola concentración e o esforzo, porque sí, ler exixe esforzo. En definitiva, decíavos ao principio que quería darlle as grazas a María Pombo. Pois quero darlle as gracias porque pon da actualidade e reabre o debate da importancia da lectura na nosa sociedade. Creo que, e collendo as súas palabras, hai que empezar a loitar para que cada vez haxa máis xente a que lle guste ler, porque non é mellor o que lee, efectivamente, pero si lle pasan máis cousas positivas que ao que non o fai. Porque temos que enseñarle a xente, os máis novos, que ler non é aburrido, nin caro, nin elitista. Ler
é poder mirar o mundo con máis ollos que os teus. E iso, amigos, amigas, sigue sendo gratis nas vosas mans. Veredes, atopámonos no momento da historia, aquí vou a marcarme unha desas afirmacións categóricas, no momento da historia no que máis se lee e no que máis se escribe. Nunca na historia se leu e se escribiu tanto como hoxe. De feito, estou seguro de que todos os presentes, todos os que estades aquí, xa lichedes algo hoxe. Non me credes? Vou vos facer unha pregunta. Cantos de aquí, levantad a man, cantos de aquí, hoxe mandachedes un WhatsApp antes de chegar aquí? Cantos consultachedes o voso estado de Instagram ou das redes sociales da vosa preferencia? Prácticamente todos. Certo ou non? É que non me creo que non o fagades. Vale. Pois mirade, se eu fixera esta pregunta fai 25 anos, cando non existían as redes sociais, e iso que estou falando para un auditorio que ten unha relación directa coa lectura, posiblemente a resposta fose distinta. Vale? O que cambiou foi a maneira que temos de relacionarnos coa lectura. Hoxe lemos máis que nunca e escribimos máis que nunca. Supoño que algún dirá, vale, Loureiro, moi ben, o que ti queiras, pero eso non é escribir, eso non é leer. E sen dúbida que me diga eso ten toda a razón do mundo. Ou non? Porque as novas tecnoloxías influen de que maneira, na forma na que nos relacionamos coas historias hoxe en día, vale? Estamos nun profundo momento de cambio de paradigma. Non só cambian os hábitos lectores, senón a maneira de relacionarnos coa información. Mirade, creo que fai 2 anos, estaba dando unha charla nun centro escolar, creo que era por un instituto, creo que era por Andalucía, e de repente, pois, falando, como xa vedes que eu falo, non sei como fixen referencia a unha enciclopedia, e de repente vin que uns rapaces que estaban sentados na primeira fila me miraban como unha vaca mirando pasar o tren. Unha enciclopedia, de que estabas falando, Loureiro? Cando rematou, me fun a falar con eles, me preguntaron que era eso da enciclopedia. Descubrín abrallado que había moitísimos críos que non sabían facer unha búsqueda nunha enciclopedia. Algo que para vos e para min é tan sinxelo como orden alfabético, é dicir, buscar unha palabra nunha enciclopedia. Non sabían facelo. De repente chegaban diante dos tomos da Salvat e non sabían por onde atacar. Decía, é que son moi grandes, pode estar en calqueira parte. Significa eso que son máis tontos, que son máis parvos? Non. O que significa é que teñen outras capacidades e outros hábitos. Porque que non soubesen usar esa enciclopedia non é bo, nin malo por si mesmo. Significa que as competencias que se precisan agora son outras. Prima máis saber facer unha boa pescuda en internet que saber manexar un tomo pesado da Salvat. Pero que, ademais, a chegada da inteligencia artificial supón outro reto en tanto coa relación coa información, non? Mira, fai unha semana lín un reportaxe en un periódico que falaba dun estudo sobre a influencia do uso de ChatGPT nos rapaces e rapaces. En este caso era dunha zona de Estados Unidos. O estudo é o primeiro, porque leva 3 anos facéndose un estudo largo dende a implantación de ChatGPT, foi o primeiro en calibrar o prezo que pagamos por ser un pouquiño máis lacazáns, non? O experimento comparou a actividade cerebral de quen traballa por sí mesmo comparado con aqueles que usan Google ou inteligencia artificial e mostraba, segundo os autores, unha discrepancia dramática. Aqueles que usaban a IA tiñan unha actividade cerebral con menos conexión que o resto do grupo. Por exemplo, mostraba unha conectividade teta e alfa, non sei o que é isto, eu estou lendo literalmente, moito máis baixa, a primeira relacionada coa memoria de traballo e a segunda coa creatividade. Os usuarios non tiñan ningún sentimento de autoría sobre os seus textos e máis do 80% non foi quen de citar nada do que presuntamente tiña escrito. Os datos din que en España, os datos de aquí, de hoxe, din que en España máis do 65% da población lee libros no seu tempo libre.
En Galicia, o número de lectores sube ao 66,2%, o que supón case 6 puntos máis que en 2023 e sitúa a comunidade por encima da media estatal. Galicia alcanzou o seu mellor índice lector histórico, situándose como a sexta comunidade autónoma máis lectora, o que minte a xente nas enquisas non é ni medio normal. Así que, paradóxicamente, cando tantos pronosticaban a morte do libro frente ao deslizar nunha pantalla, estamos nun momento lector, eso sí que é verdade, bastante saudable, aínda que se minta nas enquisas, con crecemento mesmo nos grupos maiores. É dicir, estes datos, en bruto, son orientativos, máis ben, eu sempre teño a idea de que hai moita xente que pensa, que di, que vai a quedar mellor se di que lee. Pero sí que é certo que se lee cada vez máis. Con todo, as bibliotecas, que en esta batalla teñen moito que ver, sufriron as súas feridas. Moitas bibliotecas públicas teñen, é certo, horarios limitados, recortes de persoal, un mantemento deficiente. O software da xestión das bibliotecas mesma chegou a ser un tema político, porque recentemente o Ministerio de Cultura anunciou que ia sustituir o software israelí usado pola Biblioteca Nacional por cuestións éticas, por debates xeopolíticos e valor público. En Galicia, aínda que moitas bibliotecas municipais e comarcais melloraron moito a infraestructura, aínda hai zonas rurais con escasez de servicio, horarios deficientes e actividades culturais que teñen e dependen de voluntariado. É dicir, se mellorou moitísimo, pero aínda nos queda marxe de mellora. Pero aquí está o importante. As bibliotecas que sobreviven fano pola súa reinvención. Se converten en espazos de coworking, en sedes de clubes de lectura, talleres, sesións de contacontos, exposicións, presentacións literarias, encontros con autores. Facer que a xente vaya ás bibliotecas non só polos libros, senón por a comunidade, pola experiencia. Ese é o novo obxectivo. Hai varias tarefas pendentes. En primeiro lugar, educar dende a infancia, non? Os hábitos lectores fórmanse dende moi cedo. E a biblioteca escolar debe ser un lugar vivo, non un espacio de paso. A coordinación entre bibliotecas escolares, municipais e os familiares é clave. E de familiares, hablando, hai que implicar as familias. As campañas de fomento da lectura deben dirixirse tamén a nais e as pais, porque un neno que ve ler na casa é un neno que entende a lectura como algo natural. Despois hai que modernizar a imaxe das bibliotecas, porque non digo que haxa que facer unha campaña de marketing, sino tratar de explicar a xente que a biblioteca xa non é ese lugar silencioso e serio de fai 40 ou 50 anos. En realidade son espacios cheos de vida, de creatividade e de diálogo. E finalmente, isto é importante, que darlle visibilidade aos libros e aos autores galegos e en galego. A lectura non se promove só con campañas institucionais, senón tamén cunha presenza continuada nos medios, nas redes e nos espazos públicos, non? É fundamental apostar pola lectura en galego. Cada libro lido na nosa lingua é un acto de defensa de identidade cultural. As bibliotecas teñen que ser espazos onde o galego teña presenza destacada, tanto no fondo editorial como nas actividades. Pero é que non é este o único desafío fronte que vos encontrades. O libro, o elemento fundamental de calquera biblioteca, está a vivir, como vos comentaba fai un momento, a súa propia revolución industrial coa chegada do formato electrónico. Vou vos contar unha cousa. Cando apareceron os primeiros e-readers, os primeiros libros electrónicos, eu estaba convencido de que iso iba a supoñer un cambio total nos hábitos de lectura. Un formato que levaba funcionando 2000 e pico anos, de follas de papel encuadernadas pegadas a un lomo, que tiña os días contados e que estaba a piques de ser sustituído, que era un cambio de paradigma absoluto. Tanto así, tanto creía eu, que fun unha das primeiras persoas en España en ter un lector digital. Era un Sony, un e-reader, un Sony que comprei nunha das miñas viaxes a Estados Unidos, e cando estaba aquí en España me subí un avión co libro electrónico, a xente, sobre todo os lectores, alucinaban, non sabían que era aquelo. E eu estaba absolutamente convencido que aquele era o camiño, de que o cambio total de paradigma, como sucedera cos móviles, con respecto á telefonía fixa, xa era imparable. Bueno, pois, como é evidente,
trabuqueime por completo, non? E non podo estar máis contento de ese erro. O libro electrónico chegou para quedarse, eso é verdade, pero nunha porcentaxe moitísimo menor do que parecía nun principio. En España, e xa vos falo como escritor, o volume de vendas dun libro en formato electrónico, cando un libro sale a venta, móvese habitualmente entre un 8 e un 10%. En países con máis penetración, como Estados Unidos ou Polonia, chega ata un 15%, pero nunca pasa de aí. Podemos decir que, tras a sorpresa inicial, o vello libro foi quen de repoñerse e reclamar o seu trono. Porque, ao final, a experiencia lectora entre o papel e unha pantalla de tinta líquida non ten nada que ver. Cantos de vos preferides ler en papel tradicional? Guau. E en libro electrónico? Bueno, unha minoría. Vou vos dar outro dato. Fai uns anos, unha universidade norteamericana fixo un estudo sobre a capacidade de retención dos contidos adquiridos en papel e en pantalla, non? Non se trataba de memorizar, non se trataba de estudar, non se trataba de aprender. Se trataba de ver o que un lector ou unha lectora recordaba dunha novela un tempo despois de lela. Pois ben, mira, os resultados foron sorprendentes. Nun 80% dos casos, fixadevos, nun 80% dos casos, os lectores dunha novela en un e-reader, en un lector digital, non recordaban prácticamente nada do que leran pasado un ano. Faced memoria, pensade no último libro que lechedes nun lector digital, ou fai máis dun ano. Sin embargo, o porcentaxe da xente que non recordaba nada ou case nada baixaba un 25% en papel. Isto a que se debe? Pois se debe a algo que a min me ten fascinado. A mente humana é maravillosa. Veredes, ten que ver coa maneira que temos de enfrontarnos coa información e como masticamos a información. Vale, hai unha memoria a curto, unha memoria a medio e unha memoria a longo prazo. Vale? A memoria a curto prazo é a memoria fast food, a de usar e tirar. Esa memoria que é un pouquiño para o rápido, para o inmediato. Que tes que comprar hoxe, que comiches onte, que te puxeches de roupa antonte, ese tipo de cousas que almacenamos na nosa memoria a curto plazo. Ben, onde está a maior parte do consumo de memoria a curto plazo? Aquí, nos móviles, nas mensaxes de WhatsApp. Vos sodes capaces de lembrar unha mensaxe de WhatsApp que vos enviaron a semana pasada? Bueno, non lembrades nin a que os mandaron hoxe pola mañán. Eso é porque a nosa mente, de maneira instintiva, de maneira natural, decidiu que a información que lemos en unha pantalla digital ten que ir a memoria a curto plazo. É un tipo de información que normalmente de consumo rápido, polo tanto, a lemos, a utilizamos e a desbotamos. Mentres que, curiosamente, a información a longo plazo, a que se queda grabada, temos a experiencia porque estudiamos en libros, estudiamos en papel e a nosa formación a fixemos en papel e, polo tanto, esa información queda acumulada na memoria a longo plazo. Claro, alguén pode dicir, xa, bueno, pero que isto é unha cuestión xeneracional, non? Porque agora os rapaces cada vez teñen máis relación co entorno digital, cada vez estudan máis en plataformas digitais. Bueno, pois xa vedes que non, xa vedes que se están cambiando os hábitos. Por que? Porque as escolas se deron conta de que pasaba eso, de que os coñecementos adquiridos e memorizados en formatos digitais non duraban no tempo. Polo tanto, aquí nos encontramos coa primeira barreira que ten o libro electrónico frente ao libro tradicional en papel. Non significa que vai a desaparecer, significa que son dous formatos que van a convivir. Tamén apareceron outros formatos como o audiolibro, por exemplo, que estou seguro que empezades a traballar. O audiolibro, históricamente, en España, en Galicia, funcionaba fatal. O sea, era un formato residual por completo. Por que? Porque non había hábito. Eu, de feito, o primeiro audiolibro que tiven dun dos meus libros foi en Estados Unidos. E claro, cando me mandaron o exemplar xustificativo, que era unha caixa con CDs, xa son maior, eu me quedei abrallado. Ali había un hábito de consumo. Había un hábito de consumo porque as distancias, ali non se miden en kilómetros, se miden en horas de viaxe, e son tan grandes que, claro, que a xente estaba acostumada a escoitar libros. Agora, ese hábito de escoitar, coa chegada dos podcasts, cambiou os hábitos dos consumidores, dos lectores ou dos ouvintes, non sei ben como definilo,
pero eso é verdade, é dicir, hai cambios de hábito. Pero mentre se produce ou non todos esos cambios, as bibliotecas seguen sendo un baluarte fundamental para permitir que milleiros de galegas e galegos poidan acceder á literatura, e non só a clásicos ou a obras descatalogadas, senón a novidades editoriais. Porque pola vosa experiencia sabedes ben que é o que vos reclaman os vosos lectores. Que sí, que pode haber xente que disfrute lendo a Pío Baroja ou a Castelao, pero tamén tendes a moitísimos lectores que queren a última novidade de Dan Brown, que queren a última novidade de Elizabeth Benavent ou a de Sincordio de Loureiro. Ninguén como vos sabe cales son os nomes que encabezan as listas de espera e os títulos máis desexados. Porque a literatura, como entretemento, exixe inmediatez e conexión coa realidade editorial. E por iso resulta indispensable que esteades dotados dos medios necesarios e, por suposto, que vos, como profesionais, saibades tamén cales son as tendencias editoriais e cal é a última moda lectora. Isto leva a falar dun xénero, cortiño, que dun tempo esta parte está tendo moitísimo pulo entre as lectoras e os lectores, sobre todo entre os máis novos. Estou falando do romance, soavos, verdade? Son eses libros que son fáciles de identificar porque teñen todos os cantos pintados e os títulos van cargados de complementos directos. Vale? Se lees ou escoitas o que di a crítica literaria deste novo xénero que está tendo tanto éxito do romance, daría para pensar que se trata dun subproducto, de algo que a duras penas merece ser chamado literatura. Penso que non poden estar máis equivocados. Si ben é certo que este xénero carece da profundidade de elaboración de outros e que recurre de maneira repetida a tropos que se usan de forma agotadora, o certo é que fan o máis importante, algo que non consiguen moito dos demais. Están creando novos lectores. E iso non os olvidemos, é unha peza fundamental. Crear novos lectores é imprescindible. As estatísticas din que os índices de lectura infantil en Galicia son altísimos e as bibliotecas tedes moito que ver con eixo, xunto aos colexios, contacontos, literatura especializada, redes de intercambios. Vale, todo iso é genial, pero o que acontece é que logo chega eso que lle chaman o longo val das sombras, non? Chegan os 15, 16 anos e todos eses lectores de repente desaparecen. Por qué? Porque lles arde a vida, porque de repente empeza a aparecer outros intereses e porque de repente hai outras cousas moito máis interesantes que ler ou non había unha oferta pensada para eles. E claro, cando en ese punto onde sempre se perderon históricamente centos de miles de lectores aparecen xéneros como este romance ou como antes a fantasía épica cos rapaces ou as novelas pulp que sirven de ponte para que eses lectores cheguen á idade adulta, para min eso é maravilloso. E vos, como bibliotecarias e bibliotecarios, tedes que estar sempre cun ollo postos nesas novas tendencias, porque iso que va a tender pontes os novos lectores. Pensade que os vosos usuarios, isto é moi importante, os vosos usuarios non son únicamente os que acuden con frecuencia ás vosas bibliotecas. Son tamén aqueles que aínda non van, pero que chegarán se se lles dá o incentivo adecuado. Permitide un momento de reivindicación cara a vos, porque poucas profesións tiveron que adaptarse tanto como a vosa. Pasaste de fichar con tarxetas perforadas, os máis vellos, a facer préstamos na nube, de colocar cómics a organizar talleres de inteligencia artificial, de atender en mostradores de madeira a resolver dúbidas sobre certificados digitais, currículos e DNI electrónico. E aínda así, cando alguén vos ve e decides que sodes bibliotecario, algún di, é que traballas nunha biblioteca, que tranquilo debe ser eso. Tranquilísimo. Como un aeroporto 15 de agosto, non? Tes 20 adolescentes buscando enchufes, 3 avós pelexando por un xornal, un grupo de contacontos de primaria facendo un taller con peluches que berran. Zen total. E aínda así, e a pesar de todo iso, as bibliotecas están vivas. Porque se converteron no que ninguén esperaba, no corazón das súas comunidades. Fixadevos no que pasa en pequenas vilas de Lugo, da Costa da Morte. A biblioteca é o único lugar público onde podes entrar sen pagar, sentarte sin que che boten e estar acompañado sin sentirte só. Iso é impagable. Iso é resistencia cultural. Non o esquezades nunca. Unha biblioteca aberta é un faro en metade do temporal. En Galicia sabemos moito de temporais. E xa que estamos en confianza, dígolo sen reviravoltas. Non basta con sobrevivir. Fai falta investimento, apoio político, persoal e sentido de humor e paciencia. Así que seguide facendo o que sabedes facer mellor, reinventar,
convertir as bibliotecas en espacios vivos, que haxa música, charlas, cafés literarios, clubes interxeneracionais, noites de terror, lecturas dramatizadas, talleres de cómics, poesía urbana, que os rapaces entren, sí, pero que queden porque pasa algo dentro. E se podedes, grabádeo, compartídeo, facede ruido, mostrade ao mundo que a biblioteca non é un lugar silencioso, que é onde a comunidade respira. Vou rematar xa, e quero pedirvos que imaginades unha escena, por un segundo. Unha tarde calquera, nunha biblioteca de Galicia, a vosa, outra, tanto me ten. Un neno entra, colle o seu primeiro libro, senta no chan e empeza a ler. E a bibliotecaria, o bibliotecario, sorrí. E non porque fixese o seu traballo, non porque vexa un neno ler ou porque escollese un título que considera adoitado para él, senón porque sabe que se acendeu unha faísca. E as faíscas, cando se coidan, acaban facendo fogueiras. Así que, amigas, amigos, seguide acendendo fogueiras. Seguide pelexando por horarios, por orzamentos, por catálogos actualizados, pero, sobre todo, seguide sorrindo cando alguén vos diga grazas por recomendarme este libro, porque nese momento gañastes. E se algunha vez dubidades, lembrade isto, as bibliotecas non son o pasado, son o último refuxio do futuro. Nada máis e moitas grazas. Que bonito, Manel, que bonito iso de acender fogueiras. Iso sí, acendedeas fora da biblioteca, porque dentro arde todo, vale? Non sei se están o persoal... Aínda non chegaron. Pasamos o premio ou... Ah, vale. E o persoal das bibliotecas de Portugal chegaron? Aínda non entraron. Vale, o que sí, non sei se podemos mencionar xa as bibliotecas de Portugal que sí que van participar ou esperamos a que, bueno, como dicía antes Cristina, incorporanse este ano. Vou quitar as gafas porque xa non leo, claro. Agora xa non vos vexo, así é ideal todo, é a idade. Incorporanse os profesionais bibliotecarios do norte de Portugal que entrarán, se non están entrando. Pois perfecto, vamos on time. As bibliotecas que nos acompañan nesta xornada son a de Vilanova de Famalicao, Mondim de Basto, Vicela, Póvoa de Lañoso, Vieira do Miño, Fafe, Cabeceiras de Basto, Amares, Barcelos, Braga, Vilaverde, Arcos de Valdévez, Melgaso, Monsao, Valença, Vilanova de Cerveira e Viana do Castelo. E, ademais, estarán acompañados por Bruno Eiras, subdirector de Bibliotecas, e María Joao Guerreiro, técnica da Dirección Xeral do Libro, dos Arquivos e das Bibliotecas, do Ministerio de Cultura, Xuventude e Deporte do Goberno portugués. Damosvos a benvida a Galicia, a benvida a Santiago de Compostela e a Cidade da Cultura. Mentres eles se acomodan, vou aproveitar para dar un pequeno apunte. Mañá 29 de outubro celébrase o Día da Eurorrexión. Para conmemoralo vaise celebrar o evento Cultura na Eurorrexión Galicia, norte de Portugal, no Consello da Cultura Galega, será ás 10:30. Convidamosvos a todos e a todas a participar. É un acto para o que hai que inscribirse na mesma web do Consello da Cultura Galega, así que si vos interesa e vos apetece, anotadevos e verémonos mañán ás 10:30 ali. A continuación, imos facer entrega do Premio Bibliotecas que Inspiran, pero temos que agardar a que chegue o conselleiro. De todos os xeitos, o que vou facer é unha pequena introdución. A ver se te vexo, Cristina. Sí. Vale, unha pequena introdución do que é este premio, vale? E despois facemos entrega. Este ano tivo lugar o certame Bibliotecas que Inspiran, un recoñecemento ás iniciativas bibliotecarias de Galicia. É a primeira edición deste certame, co que se pretende promover e difundir os proxectos e actuacións realizadas nas bibliotecas públicas galegas que redunden nun mellor servizo á cidadanía e que teñan un impacto positivo na comunidade.
de maneira que poidan servir tamén como inspiración para outros centros bibliotecarios de outras localidades. Con esta actuación preténdese dar continuidade e estender o alcance do Premio á Innovación Bibliotecaria de Galicia, do que xa se levan convocadas 7 edicións. Recóllense o espírito e principios xerais deste premio, pero preténdese ampliar o seu obxecto para dar cabida a todas aquelas boas prácticas que constitúen unha mostra da excelencia no servizo e que, como tal, merecen ser recoñecidas, visibilizadas e difundidas. Establécense dúas categorías, porque non é o mismo pelexar en primeira división que en primeira regional, e non é o mismo ter un concello de máis de 10.000 e menos de 10.000. É obvio que as iniciativas e as actividades que se poden facer son diferentes, así que establécense esas dúas categorías para tratar de dar cabida a todas as posibilidades. Temos que unha acta para ler, que vai ler Cristina, e despois, cando cheguen as autoridades competentes, vou poñer as gafas, xa vos vexo, procedemos ao acto. Cristina, por favor. Moitas gracias, Iria. Moitas grazas a Manel tamén. Manel vai quedar aquí un ratiño por si non vos demos paso por se queríades ter algún diálogo con él, pero está aquí. Tomará o café con nosotros, verdad, Manel? O sea, que podedes atacarlle cando que iredes. Aseguro-vos que salirá fantásticamente. Bueno, pois, como decía Iria, este ano cambiamos o título, o premio que levamos, este sería a 7ª edición, porque queríamos trascender da innovación, animarvos a que tuverades máis interés en comunicarnos a todos nosotros as vosas experiencias máis gratificantes, que o que mellor resultado vos daban no eido da promoción da lectura. Entonces, cambiamos o nome a Bibliotecas que Inspiran, que, como decía Ira, que queríamos que servira para recoñecer os proxectos que mellor reflicten o espírito innovador, participativo e transformador das bibliotecas, converténdoas así sempre en espazos de encontro e de aprendizaxe. Este ano pois tuvemos éxito, gracias a vos. Tuvemos moito éxito porque este ano tuvemos 19 candidaturas, os outros anos, limitando un pouco co título a innovación, pois tiñamos sobre 12, 11, 15. Este ano tuvemos 14 proxectos de 11 bibliotecas de 11 concellos de menos de 10.000 habitantes, e 5 proxectos de 5 bibliotecas de 5 concellos de máis de 10.000 habitantes. A todos os que presentastes proxecto, moitísimas grazas. Foi un honor lervos, é unha tortura seleccionar solo 2, porque é verdad que estaban fantásticos e foi moi difícil para o xurado seleccionar un. Temos aquí xa os proxectos gañadores, os compañeiros e compañeiras dos concellos gañadores, e máis aquí neste caso a concelleira de Soutomaior, que nos acompaña neste momento, e máis o bibliotecario Ángel de Betanzos, serán os gañadores. Como conselleiro, vamos con pouco, sempre vamos con un retraso nestas xornadas. Este ano vamos con adianto ou vamos en hora, vamos aprendendo a xestionar os tempos. Entonces vou ler a acta. A verdade é que me decía a miña compañeira Alba, os outros anos lías toda a acta e facíase moi pesado. Tiña razón. As actas que facemos do xurado cada vez son máis amplas, máis grandes, máis completas, máis pormenorizadas, porque así non lo exixen os órganos de control. Así que, se me permitides, esa licencia, fixen un breve resumo para non facerme moi pesada e deixarlle o máximo tempo posible
os agasallados, os premiados, para que nos conten a súa experiencia, para que nos compartan o seu proxecto. Entonces, procedo a dar lectura a acta da Comisión de Valoración do Certame Bibliotecas que Inspiran 2025. Reunida na sede da Subdirección Xeral de Bibliotecas e do Libro da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude o día 4 de setembro do 2025, a Comisión de Avaliación do Certame en Bibliotecas que Inspira, convocado pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Esta comisión está constituída por María Cristina Rubal González, subdirectora xeral de Bibliotecas e do Libro, que a preside, e polas seguintes vocais: Alba Paz Boueta, xefa do Servicio de Bibliotecas; Inmaculada Serrano Plaza, directora da Biblioteca Pública de Vigo Juan Compañel; Rosa María Díaz Naya, directora da Biblioteca Pública de Ourense Nós, as dúas en representación das bibliotecas públicas xestionadas pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Rosalía Bouza Cousillas, bibliotecaria da Biblioteca Pública Municipal María José Trincado de Oleiros, gañadora do premio do ano 24 para entidades locais de máis de 10.000 habitantes. Gema Blasco Grande, bibliotecaria da Biblioteca Pública Municipal Tomás de Liberio de Entrimo, gañadora do premio para entidades de menos de 10.000 habitantes do ano 24. Sofía Caroucés, en representación da Asociación Profesional de Bibliotecarios e Bibliotecarias BAMAZ, e a secretaria da Comisión, Beatriz Fandiño Pérez, técnico superior de bibliotecas da Subdirección Xeral de Bibliotecas e do Libro. Unha vez constituída correctamente a comisión, pasouse a analizar e valorar cada unha das 19 iniciativas presentadas polas bibliotecas da rede. Concluído o proceso de valoración, a comisión en Bibliotecas que Inspiran 2025 aos seguintes proxectos. Temos aquí o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude que vai entregar, que amablemente nos vai entregar o premio aos gañadores. Benvido, conselleiro, gracias por estar aquí. Estou lendo a acta para coñecer os valores dos premiados. Na categoría de entidades locais con poboación de ata 10.000 habitantes, o premio concédese á Biblioteca Pública Municipal Luís Seoane do Concello de Soutomaior polo proxecto Biblioverán 2023-2025. A Comisión destaca especialmente o chegamento da biblioteca á comunidade, incluso a aquelas persoas que non acoden habitualmente, e o esforzo por ofrecer o servicio bibliotecario en horarios máis amplos e fora do espazo físico da biblioteca, que ten un gran impacto entre a veciñanza. A Comisión tamén valorou as actividades de animación á lectura cun enfoque interxeneracional que busca fomentar a lectura e a participación activa de toda a comunidade, o que enriquece a experiencia cultural e educativa. O proxecto suliña tamén a importancia da sostibilidade e da accesibilidade, aproveitando recursos naturais e mobiliario urbano para crear ambientes agradables e inclusivo. Un exemplo facilmente replicable noutros lugares, aumentando así o seu impacto positivo en diferentes comunidades. Na categoría Entidades locais con máis de 10.000 habitantes, o premio outórgase á Biblioteca Pública Municipal Alfonso Castelao do Concello de Betanzos polo proxecto Paseos Librescos. Trátase dunha iniciativa que une literatura, historia e espazo público, convidando a cidadanía a redescubrir a súa vila a través dos libros e das palabras. A Comisión salientou o valor social e patrimonial da iniciativa, que converte o percorrido polas rúas de Betanzos nunha experiencia cultural viva, aberta a toda a comunidade e tamén aos visitantes da vila. Un dos aspectos máis valorados é o impacto social, xa que fomenta a lectura e achega a historia e o patrimonio local dun xeito accesible, atractivo e participativo. Crea unha experiencia educativa enriquecedora e aberta a toda a comunidade de Betanzos. Paseos Librescos amosa unha planificación coidada, unha estrategia de comunicación eficaz e unha visión moderna da biblioteca como motor de dinamización cultural.
A súa capacidade para xerar sinerxias entre institucións e colectivos locais reforza o seu impacto e demostra que a colaboración é un camiño esencial para que a cultura chegue máis lonxe. Tamén a Comisión de Avaliación quere deixar constancia, antes de nada, un aplauso, por favor, para os compañeiros de Soutomaior e de Betanzos. Pero a Comisión de Avaliación quere deixar constancia do seu recoñecemento ao traballo, á creatividade e ao compromiso profesional de todas as bibliotecas participantes. As iniciativas presentadas amosan a diversidade, a vitalidade e o talento que caracterizan o sistema bibliotecario galego. Un tecido vivo que día a día promove valores de inclusión, igualdade de acceso ao coñecemento e participación cidadá en espazos de encontro, de innovación e de cohesión social, capaces de inspirar ás persoas e de fortalecer o sentido de comunidade en todo o territorio galego. A Comisión tamén agradece a participación de todas as bibliotecas e anima a todas elas a continuar creando espazos e oportunidades de fortalecer a relación entre cultura e a cidadanía. Sendo as 15 horas dase por pechada a sesión da Comisión, a avaliación do certame Bibliotecas que inspiran 2025. E, sin máis, do acta o resumen desta acta por lida, felicitar outra vez aos gañadores e dicirlles e insistir a todas vós, por favor, que moitas gracias polo voso tempo, moitas gracias por poñer o voso traballo nun documento, enviálo ao certame, permitirnos a todos nós que coñecemos e recoñecemos o voso traballo diario, as vosas ansias de mellorar e de facer o día a día dos vosos veciños e veciñas máis agradable, máis introducir a cultura tamén no seu día a día. Graciñas a todas e a todos. Non sei quen lanza o vídeo, eu non, pero vou facer así, a ver se entra. Non. Por aí, atrás... Ola, son Ángel Arcai, o director da Biblioteca Municipal de Betanzos. Acabamos de saber que nos concederon o primeiro premio Bibliotecas que Inspiran polo noso proxecto Paseos Librescos e queremos contarvos en que consiste todo isto. E non ten moito misterio, simplemente escollemos as historias que están aquí agochadas para sacalas dos libros e poñelas en valor con todo o patrimonio que temos en Betanzos. Primeiro facemos unha pequena mostra documental e logo marchamos a pasear pola cidade descubrindo moitos segredos do noso patrimonio. Aproveitando que compartimos espazo co Arquivo Municipal e co Museo das Mariñas, facemos unha mostra onde mesturamos elementos destas tres institucións, da biblioteca, do arquivo e do museo. Seguindo a temática que escollamos, enseñamos a xente os materiais que nos apetecen e logo, unha vez despois de repasalos, agora sí, é tempo de marchar a camiñar. E a nosa biblioteca leva o nome deste escritor que teño aquí detrás, entón era unha parada obrigada vir a ver o que nos contaban na hemeroteca local de Betanzos sobre este busto, que estaba destinado a darlle nome á praza máis importante da vila e acabou dándolle nome a unha biblioteca ruinosa, segundo decían os arxentinos do Centro Betanzos de Bos Aires, que foi que nos la regalaron. Como non íamos sacar os libros á rúa, si por estas escaleiras baixou un pouco borracho Rogelio Borondo en 1899 para empezar a escribir as súas memorias dun viaje improvisado. Tiñamos que vir, por exemplo, a este Cine Alfonsetti, un dos máis antigos de España en funcionamento, para recuperar a testemunha que moitos veciños de Betanzos deixaron escrito na honra de Jesús García Naveira tras a súa morte. Neste libro, na velada literaria necrológica, recóllense todas as cousas que comentaron aquí neste cine en 1912. Como non íamos sacar todas estas historias á rúa, si dende 1948 publicamos en Betanzos o Anuario Brigantino?
Esta revista científica é unha compilación de todos os segredos que agocha o noso patrimonio. Como íamos deixar sin contar o que narra o escritor betanceiro Xavier López no seu libro Cadeas. El explícanos que o veciño de aquí atrás, a Francisco Cortiñas, asesinaron en 1939 por negarse a entregar unha máquina de escribir ao bando franquista. E ao seu veciño, ao médico Ramón Peón, queimaronlle a biblioteca durante a dictadura, pero nós conseguimos rescatar algún dos seus libros. Tiñamos que pasear por estas rúas para ver o que nos contaba Manuel Martínez Santiso sobre a invasión francesa a comezos do século XIX. El conta no seu libro Historia de la cidade de Betanzos que os franceses lanzaron dende o edificio do Concello toda a documentación do noso arquivo municipal por esta rúa do Castro. Non podíamos pasar por diante dun dos comercios máis antigos de Betanzos, a farmacia do Doutor Couceiro, sin explicar que podemos datar a orixe desta farmacia grazas a un libro. En concreto, gracias a uns manuais que tiña o doutor que lle prestou un veciño e que, como non llos devolvía, acabaron pleiteando no xulgado para ver quen era o propietario. E queríamos facer que os veciños e veciñas de Betanzos se sentisen como os betanceiros de 1931 saindo ao balcón da Casa do Concello. Para explicarlles, como nos narra o historiador Suso Torres no seu libro sobre a Segunda República en Betanzos, como foron estes anos da nosa historia aquí na cidade. E había que pasear hasta aquí, hasta esta praza, para saber que o cabaleiro Fernán Pérez de Andrade mandou traducir a crónica troiana ao galego, no século XIV. Queríamos aproveitar tamén para estes paseos librescos a gran colección que temos da hemeroteca local, para contar historias como, por exemplo, a de Arturito, un home de Betanzos que, celoso de que a súa moza bailase con outros no baile da Camelia, decidiu vir aquí ao lavadoiro das Cascas a cantarlle as 40. A moza, xunto ás súas compañeiras lavandeiras, acabaron mallando a paus no pobre Arturito, que estivo a esto de acabar tirado no río. E había que traer a xente a camiñar por este barrio das Cascas para coñecer a virtudes e os seus misterios, que para algo o noso veciño Xesús Fraga foi Premio Nacional de Narrativa, contando as andanzas da súa avó na emigración. Tiñamos que aproveitar a oportunidade destos paseos librescos para presentar tamén un dos libros máis misteriosos do noso fondo local, La apócrifa historia del Hércules enamorado e de su león enmasculado. Un libro que, entre a realidade e a ficción, intenta narrar que foi o que realmente aconteceu con este león colosal do Parque do Pasatempo. E, en definitiva, os paseos librescos son isto. Empezar na biblioteca cunha mostra de documentación, de libros e de pezas do museo para enseñarlle a xente pois todo o que queiran saber sobre un tema en concreto. Logo nos botamos a camiñar polas rúas de Betanzos e o mellor desta actividade é que prácticamente non ten un custo de elaboración. Así que animo a todas as bibliotecas de Galicia que poidan replicar este modelo nas súas vilas e nas súas cidades e, senón, que veñan a visitarnos a Betanzos. Hola, son Ángel Arcai, o director da Biblioteca Municipal de Betanzos. Acabamos de saber que Que ganas de que volva o verán, vendo aquí esta rapazada toda nas piscinas, ahora que xa se instalou aquí a nube negra en Santiago. Imos proceder agora sí á entrega de premios. Para iso vou pedir que suba aquí candamín ao conselleiro José López Campos e que vai facer entrega ao alcalde de Soutomaior. Vou sacar as gafas, Manuel Lourenzo Sobral, e a bibliotecario de Betanzos, Ángel Arcai. Un aplauso, por favor. Soutomaior.
suba a concelleira máis aos bibliotecarios de Soutomaior para a foto de grupo. A concelleira e o bibliotecario de Soutomaior. Para facer unha foto de grupo que suba a concelleira e o bibliotecario de Soutomaior tamén, por favor. ¿Sí? De Soutomaior despois de... Vale, bueno. Perdoa, moitos sacares. Baixámonos aquí. A ver, así? Sí. Hola. Sí. Moitas gracias por este premio. Polas tardes, de 5:30 a 8, intentamos facer, como non hai horario, o horario estival das bibliotecas redúcese, pois entonces adicámonos a levar a biblioteca a eses espazos. Espazos de lecer que intentamos aproveitar, sobre todo o mobiliario, porque imaginadevos o que é levar unha pequena biblioteca. Temos estanterías moi lixeiras que levamos, aproveitamos os carballos, aproveitamos as sombras, tamén levamos unha pequena carpa. E, bueno, os obxectivos, basicamente, deste proxecto eran promover e incentivar o uso da biblioteca ao aire libre, achegarnos á poboación que non acode habitualmente á biblioteca municipal, implementar actividades de animación á lectura xa para público infantil ou xa para público adulto, unha proxección de imaxe actual e de compromiso coa veciñanza por parte da Biblioteca Municipal. As almas deste proxecto son, sen dúbida, Raquel e Diego. Están moi comprometidos co servizo, son profesionais... Son profesionais do mundo cultural e bibliotecario que seguen as mesmas liñas que temos na biblioteca física. E ambos os dous levan xa desde o proxecto dende 2023, dende o inicio. A modo de exemplo, só vou vos dar un par de datos, comentarvos que no mes de xullo de 2023 usaron o servizo un total de 145 persoas, que foi cando empezamos, que é o mesmo número que xa levábamos só na primeira quincena de xullo deste mes. Entonces, temos máis préstamos no 2025, menos rotación de poboación, e o que significa que estamos consolidando o servizo, as persoas interiorizan que tamén poden devolver os seus préstamos da biblioteca e achéganse a coñecer e disfrutar as actividades de animación á lectura que poñemos semanalmente. Finalmente, dar as gracias a Isabel, que quedou na biblioteca para que nos pudéramos estar aquí. Gracias a Mar por sempre estar aí. E animarvos a que participedes e fagades proxectos deste tipo nos vosos entornos. Sen desanimarvos e sabendo que os resultados destas propostas sempre van a moi longo plazo. Nada máis e moitísimas gracias. Eu, moi brevemente, porque a terra de quen a traballa, entón eu creo que hoxe pois, é día de recoñecer aquelas persoas que fan posible pois, este proxecto. Dicía Michael Ende algo así como que detrás de cada historia real hai unha historia interminable.
Neste proxecto, facendo unha paráfrase, hai un pouquiño diso, que detrás de cada biblioteca que mereza o nome de selo debe haber tamén unha biblioteca que rache coas paredes, que vaya moito máis alá, unha biblioteca pois tamén interminable. Iso, como nos decía Patri, de alguma maneira é a filosofía que está detrás de todo este proxecto, digamos, a chegar o que non só os libros, sino todo o que implica unha biblioteca, verdad? Todas as dinámicas, todo o valor, todas as historias que hai detrás, pois as persoas, pois mesmo en contextos que a priori non estarían pensados para iso. As praias maravillosísimas que temos alá no noso concello, pois teñen que ser pois un exemplo diso. Claro que hai moito pois de todo o traballo que ten aquí Patri, Mar, Diego, Raquel, Silvia, tamén, por suposto, porque todo isto require pois de esforzos, de conciencia, pero sobre todo o que hai detrás disto, o digo con coñecemento de causa, porque teño a sorte de ter esta xente traballando alén en Soutomaior, é un inmenso amor pola literatura, un inmenso amor polos libros e unha inmensa gana de traballar para que ese amor pola literatura se traslade e chegue a todos lados. Eu creo que iso que de verdadeiramente lle dá impronta, que lle dá pegada e que fai que proxectos como estes pois poidan trasladarse pois desta maneira. Grazas, sodes un orgullazo, por moitos máis bilboráns que temos por diante, non podo máis que decir que todo o que se poida parte do Concello, pois aquí estaremos, e a todos e a todas vos, pois convidarvos ao Bilboverán, ás praias, a tantos proxectos que temos alá. Moitísimas grazas a todos. Nada, eu moi breve, darlle as gracias aos colegas que escolleron pois este proxecto dos paseos librescos como un dos premiados este ano. Eu teño un pouco sentimentos encontrados con todo isto, porque, bueno, decía o Loureiro, non, que os orzamentos, eu considero unha biblioteca pequena, aínda que nos toque estar dentro de só de máis de 10.000 habitantes, pero é que somos unha biblioteca con graves problemas de recursos humanos e económicos. Temos o xusto para abrir a porta pola mañán e pouco máis. Entón, claro, os proxectos que temos que facer son proxectos pensados a 0 euros ou a menos 10 e que se premien e se recoñecen estas iniciativas está moi ben, pero claro, me queda un sabor de boca que, bueno, sobre todo vendo outros casos, e coñezo a Silvia de fai 20 anos e sei que cando hai aposta dos arriba pois todo funciona mellor, a verdade é que me dá un poquinho incluso de envexa. Creo que estes días moitos compartíades seguramente unha noticia que rolaba polo mundo da prensa, que falaba das bibliotecas como o terceiro lugar e que para destruílas non hai que tirarlles bombas como as compañeras de Gaza, basta con que os políticos non nos fagan caso e nos quedemos aí un pouquiño perdidos no anonimato. Pois, dende logo que eu estou un pouco cun sentimento, non sei, encontrado, estou moi contento por isto, pero sí que lle sigo reclamando aos que mandan pois que nos intenten axudar un pouquiño máis, porque creo que se poden facer grandes cousas. Pareceme moi importante que teñamos unhos lugares de cultura aos que non hai que pagar para acceder, nos que van a ter sempre compañía os nosos veciños, e xa bichedes que estes paseos librescos pois non é máis que iso. Pasar as mañás enteiras ca veciñanza, neste caso nós non temos praias, pero bueno, que temos moito patrimonio e buscamos no fondo local e nos recursos que temos pois todo o que poidamos enseñar, e a verdade é que é un luxo que a xente se anime, participe con nós e poida facer que isto saia adiante. Así que nada máis, moitas gracias. Moitas grazas a vos, moitos parabéns por estas iniciativas que contribúen a xerar, sen ningunha dúbida, unha sociedade moito mellor. Por último, quero lle dar a palabra ao conselleiro José López Campos, por favor, un aplauso para ele. Bueno, moi bo día. A verdade é que é un auténtico placer estar hoxe aquí, é unha honra que estedes tamén todos vos aquí na Cidade da Cultura, neste gran espazo que foi soñado, foi concebido para albergar o máis importante, o máis trascendente da cultura en Galicia. Creo que, despois de moito esforzo e moito traballo, se conseguiu. Hoxe este espazo está chamado a ser, non porque o diga eu, sino porque todos os estudios, todos os informes en relación aos hábitos e usos da cultura o din, que a Cidade da Cultura está sendo un dos grandes referentes en materia expositiva, albergando tamén distintos eventos e, sobre todo, por suposto, poñendo en valor
dúas das grandes xoias que temos aquí, neste gran espazo, que a veces son descoñecidas. Unha delas é o Gran Arquivo de Galiza, que temos aquí, e que alberga milleiros de documentos de historia do noso país, e outro deles é a Biblioteca de Galicia, que tamén está aquí no edificio do lado e que é outro dos grandes referentes no ámbito cultural galego. E falando de bibliotecas, por suposto, eu quería estar aquí para estar con vos e danzarvos ou darvos algunha mensaxe. Evidentemente, recollendo tamén esa parte máis reivindicativa, que a comparto e a entendo de forma directa, e tiven a sorte de ser durante casi 14 anos alcalde dunha vila de máis de 20.000 habitantes, en este caso o Concello da Estrada, e coñezo perfectamente cales son as dificultades, os problemas que a veces temos para soster ou para impulsar proxectos no ámbito cultural e, sobre todo, sei perfectamente as dificultades e os problemas os que se encontran as bibliotecas en Galiza, aquelas que dependen directamente dos concellos, pois que ten que haber, e aquí o apuntaba o alcalde de Soutomaior, ten que haber ese compromiso por parte da Administración para poñer en valor os recursos necesarios e para poder destinar seguramente os recursos necesarios a esa parte cultural a veces máis descoñecida. E tamén, por suposto, dende a Xunta de Galicia. Por suposto que o noso compromiso vai máis alá do apoio ás bibliotecas públicas galegas, como ben sabedes, que están situadas nas cidades, nas 7 grandes cidades, pero tamén, por suposto, alentando, apoiando, impulsando, sensibilizando tamén moitas veces as administracións locais para que apoien de forma decidida os proxectos culturais tan importantes que son as bibliotecas. E para visualizalo, ainda que, dende logo, non sexa a solución definitiva, pero creo que é importante, é bo que nos reunamos, é bo que fagamos xornadas como esta, ademais, na que eu quero poñer en valor esa unión, esa sinerxia que temos entre Galicia e o norte de Portugal. Creo que esa institución fundamental, esa Eurorrexión, que ten que ter unha presencia importantísima en moitísimos proxectos europeos, pero tamén, sobre todo no ámbito cultural, porque temos moitas cousas en común, permiten que ao final fagamos eventos como estos nos que debatamos, analizamos, vexamos cales son os retos de futuro dun dos servicios máis importantes no ámbito cultural, como son as bibliotecas, e despois tamén que podamos coñecer proxectos que están facendo cousas maravillosas no territorio. En este caso, temos dous exemplos de bibliotecas que van máis alá do que a infraestructura cultural, trascende esa parte de infraestructura cultural e entra máis no ámbito da responsabilidade persoal. E eu aquí quero poñer en valor todas esas persoas que están detrás desos proxectos, en este caso, as bibliotecarias, os bibliotecarios, os técnicos, os administrativos, a xente que forma parte dese corazón, desa parte máis humana das bibliotecas e que permiten que poidan ver a luz proxectos tan extraordinarios como este, que a veces, como decía o representante da Biblioteca de Betanzos, a veces vai máis alá da parte orzamentaria. Efectivamente, é necesario e fundamental que haxa un compromiso orzamentario por parte das administracións, pero que tamén consigue que a través da implicación do persoal das bibliotecas estos proxectos trascendan e teñan esa capilaridade e poidan chegar a todo e cada un dos cidadáns. A veces é difícil pasar esa porta cara dentro dunha biblioteca, é máis fácil sacar esa paixón, sacar ese amor polos libros, sacalos á rúa e que a xente poida ter ese primeiro contacto con eles. Despois destas experiencias nos damos conta de que rompemos esa barreira, a veces difícil, de que a xente que non está acostumada a chegarse a unha biblioteca poida romper esa primeira barreira física e poida acabar sendo un usuario habitual das nosas bibliotecas. É certo que o libro e a lectura en Galicia están nun momento doce. É verdade que os datos apuntan, e os últimos datos, nos últimos anos, ascendimos moitísimas posicións no ranking nacional. Galicia é a 6ª comunidade autónoma en índice de lectura. Temos tamén mellorado moito nun dos temas que a min personalmente me preocupan directamente, que é a lectura de libro en galego. Creo que é importante que sigamos sensibilizando para que a xente se achegue, se mergulle nos grandes autores e autoras de libro en galego. Para darvos un dato, dos 2.000 libros que se publican máis ou menos anualmente en Galicia, dos 2.000 títulos que se publican cada ano, máis da metade
se publican en galego, pero temos que seguir avanzando en ese camiño. Temos que seguir avanzando tamén na porcentaxe de persoas que leen habitualmente en galego. Ese é outro dos obxectivos que temos dentro da Xunta de Galicia e, por suposto, decir que para nós un recurso fundamental, básico para ese obxectivo, son a rede de bibliotecas, tanto a rede de bibliotecas públicas de Galicia, a Xunta de Galicia, como a rede de bibliotecas dependente dos concellos. En esa liña aceptamos, desde logo, ese reto, compartimos tanto os éxitos como os retos que temos a futuro e espero desexo que destas xornadas tan interesantes podamos sacar esas conclusións que nos permitan seguir avanzando en ese camiño. Ese obxectivo, eu simplemente darvos os parabéns porque aquí estades a masa crítica, aquí estades o corazón, aquí estades o músculo da rede de bibliotecas de Galicia e eu non me queda máis que agradecer porque sei que máis alá da vosa profesión está a vosa profesionalidade e a vosa dedicación que é total e máxima para que os proxectos culturais das bibliotecas en Galicia sigan sendo unha referencia no ámbito cultural. Moitísimas gracias. Moitas gracias, conselleiro. Antes, quería decir que non dixo que a alcaldesa de Betanzos tamén tiña que estar aquí, pero por un problema médico non poido estar. Así, simplemente que para que Miguel non se sinta a solo, que non se sinte, pero... Estou ben acompañado. Estou ben acompañado, sin máis. Iria. Pois imos continuar coa seguinte actividade. Se queredes, convido vos a baixar. Podedes quedar aquí acompañándome tamén. Moitas grazas. Imos coa seguinte actividade da mañá. Hai moitos xeitos de comunicar e transmitir a cultura. Hai moitas maneiras de facer actividades dentro das bibliotecas, como acabamos de ver. Facelo dun xeito ameno, creativo e divertido é, sen ningunha dúbida, un valor engadido. A seguinte intervención ten moito que ver con isto. Contamos hoxe aquí con nós con Patricia Fernández, xornalista de formación pola Universidade Carlos III, que conta ademais con 3 libros publicados. Referente cultural en redes sociais, comezou a súa carreira como xornalista en medios como Europa Press, a Cadena Ser ou Warner Music. Na actualidade é unha grande divulgadora cultural e social con máis de 800.000 seguidores entre TikTok e Instagram, o que dá conta da súa extraordinaria conexión do público tan importante nestes momentos. Ademais, é unha grande defensora dos dereitos humanos e colabora con institucións como UNICEF, o Parlamento Europeo e as Nacións Unidas e fundou así mesmo a ONG Avanza Sin Miedo para a defensa da infancia vítima da violencia de xénero. Sen máis, recibamos cun forte aplauso a xornalista Patricia Fernández. Bueno, muchísimas gracias por esta presentación, la verdad. Me ha gustado, muchísimas gracias, qué felicidad. Bueno, muchas gracias a la Xunta por invitarme a compartir estas jornadas tan especiales y voy a intentar estar a la altura de todas las conferencias y todo lo que ha pasado hasta ahora. Yo soy periodista, ¿vale? Pero mi historia es un poquito particular y especial porque hace como 3 años abandoné los medios de comunicación tradicionales. A ver, Juan, ¿qué pasa? ¿Está funcionando? Bueno, aquí debería haber en breves instantes una maravillosa presentación de PowerPoint y, evidentemente, estaríamos aquí. Vale. Bueno, me han presentado ya brevemente, pero yo soy periodista, he trabajado en distintos medios de comunicación. El problema es que hace 3 años abandoné pues esas caminos que la vida me tenía preparados y me fui a las redes sociales. Me fui a las redes sociales por intentar comunicar algo que a mí me apasiona
que es la cultura, y pues soy una persona que ha crecido en las bibliotecas. Desde pequeña mi madre me llevaba, yo soy de Madrid, a la biblioteca de Collado Villalba, de Las Rozas, bueno, de los pueblos en los que me he criado, así que por eso me hace hoy especial ilusión estar aquí con todas vosotras. Cuando me propusieron formar parte de estas jornadas, se me ocurrió acercaros brevemente, porque tampoco tengo mucho tiempo, mi trabajo, enseñaros lo que hago desde el punto de vista pues, de una periodista, pero sobre todo desde el punto de vista de, pues, de una mujer que ha crecido, ¿no? Y que se ha nutrido de las bibliotecas. Que me gusta esto que ha comentado Manuel, de que antes eran como un espacio muy silencioso, que yo me acuerdo que entraba como casi asustada, mientras que hoy en día pues, son un espacio donde hay un montón de actividades. Así que voy a meterme ya de lleno, ¿no? Fijaos, la palabra, es decir, cuando empecé a subir vídeos y empezaron a despertar como la curiosidad de la gente hace 3 años. Y fue hablando de libros, de un libro muy en concreto además, que es Frankenstein, de Mary Shelley, que se acaba de estrenar la adaptación de Guillermo del Toro, que os invito a todas a ir porque es maravillosa. Y hacía una cosa muy curiosa, y es que no le comentaba a la gente tenéis que leer este libro por esto y por esto, ¿no? Sino que yo les invitaba a contar mi historia y cómo yo vivía ese libro de Frankenstein a partir de los datos que conocía de Mary Shelley. Y entonces, con el paso del tiempo, me di cuenta de que ¿qué pasaría, que es esto que os pongo aquí, si en lugar de recomendar un libro, ¿no? De decirle, te lo tienes que leer por estas razones, invitamos a la gente a preguntarle qué necesita de esa historia, cuáles son las curiosidades que surgen. En el caso de Mary Shelley, por poneros el ejemplo tan concreto de esta autora que a mí me fascinaba, fue contextualizar cómo al final pues era una mujer del siglo XVIII que tiene una vida muy dura, lo que yo llamo salseo cultural, y lo acaba convirtiendo en un relato que es fascinante, pero que no tiene casi nada que ver con un relato de terror como podríamos venderlo en un primer momento, ¿no? Y entonces me di cuenta de que al final la gente, el público con el que yo me comunico, que hay muchas edades, no son solo gente de 15 a 25 años, sino que el rango es muy amplio, quiere que les preguntes qué necesitan y a partir de ahí les introduzcas este libro. Pero en concreto hay un autor que a mí me fascina, del que si me seguís en redes sociales vais a ver bastantes vídeos, que es Federico García Lorca. Venderle, por utilizar este término, o comunicar sonetos del amor oscuro en redes sociales y que este vídeo se haga viral, es un reto. Chicas, chicos, quiero decir, yo me defiendo en un terreno donde la gente baila y me pongo a hablar de libros. Entonces dije, ¿cómo puedo yo hacer que a los chavales que me siguen les entren ganas de leer sonetos del amor oscuro? Y si hay algo que nos gusta y que a mí me gusta, es el salseo, saber de dónde nace este sonetos del amor oscuro. Porque Lorca era persona como tú y como yo, se enamoraba como tú y como yo, pero cuando le rompían el corazón, pues escribía tremendos libros, ¿no? Entonces voy a reproducir un vídeo y quiero simplemente que hagamos un pequeño ejercicio entre todas las que estamos aquí, de que me digáis qué os llama la atención, y ya os adelanto de un vídeo que llegó, no sé si ahora no me acuerdo, pero 200.000 reproducciones. Quiero decir que es un vídeo que circuló bastante bien en redes sociales y al final lo que se vende en ese libro, o sea, lo que se ofrece al usuario, no es la historia de Lorca, es sonetos del amor oscuro. Lorca le dedicó a su último gran amor uno de sus libros más virales. Te cuento este salseo lorquiano de la super pop vintage. ¡Let's go! Contexto: España en 1933. Lorca era una joven promesa de la literatura que con su poesía y su teatro se había hecho viral. Y como buen cultureta tenía su propio proyecto, La Barraca. Y aquí empieza el salseo. Por cierto, te recuerdo que con mi proyecto Un libro por Valencia queremos devolver la literatura a las zonas afectadas. En La Barraca se escribe un joven estudiante de Derecho
hecho, Rafael Rodríguez Rapún era moreno, alto, le encantaba el fútbol, pero Cari, para partidazo él. Y a Federico ya le conocemos, era Géminis, y cuando le ve le dice, tú ven pa' acá, que vas a ser mi secretario personal. Empiezan a pasar tiempo juntos y aquella relación era un secreto a voces. Y es que Federico vivió su amor todo lo libre que pudo, aunque esta libertad era tan ancha como un dedal. Estaban enamorados y Rafael seguía a Federico en sus viajes, hasta que un día le da plantón en el Hotel Victoria de Valencia. Así fue que aquella tarde del 35 nacieron los sonetos del amor oscuro. A los meses, Federico tal y Rafael, dolido, se alista en el bando republicano, con tan mala suerte que muere un año después, el mismo día, se cree, que Federico. Pero ya sabemos que cada año que pasa, Federico suma años de vida. Y su legado, que son sus letras y su poesía, palpitan en miles de corazones. And this is pretty much el último gran amor. Bueno, esto fue una serie de vídeos que yo hice sobre las parejas que había tenido Federico García Lorca y que se habían transformado al final en literatura, ¿no? Y de alguna manera pues acercas el legado de uno de nuestros poetas más icónicos, para mí mi favorito, el mejor que tenemos, pues a gente más joven, ¿no? Y les dices, oye, mira, no te leas Romancero Gitano porque te lo dice en el instituto o porque está en el plan de no sé qué, sino porque es que realmente la historia que hay detrás es fascinante. Como no da tiempo a hacer el ejercicio, os voy a archivar las respuestas y luego si queréis formar parte de mi comunidad y darme follow, que yo lo agradezco, pues os veis más vídeos. Pero básicamente lo que yo analicé que engancha de estos vídeos, porque al final todos luego ya siguen una estructura, es la pregunta inicial, lo que yo os decía. Tienes que intentar adivinar muchas veces por qué esa persona va a querer leerse ese libro con el reto de decir, bueno, ¿por qué esta chaval de 15 años le va a apetecer de repente leerse un libro que se escribió hace poco menos de 100? El tema no es un análisis sintáctico, vamos a decir, de la poesía per se, sino que es por qué se escribe ese libro y cómo te aproximas a ese libro. Y finalmente, pues el lenguaje. Me vais a oír hablando de salseo cultural, que mis jefes de la SER, si me llegan a ver hace 3 años decir estas cosas, pues bueno, a lo mejor no hubiera tenido esa libertad gramatical. Y esto nos lleva a ver cómo, que es el mundo en el que yo me muevo, Internet ha transformado la conversación, la forma en la que la gente pregunta por los libros, la gente se acerca a los libros, a qué libros. Yo hago una parte de la literatura muy concreta, que si bien es una dificultad, es la literatura que yo he consumido toda mi vida, que es la literatura más clásica, ¿no? Generación del 27, 98, ahora como Taylor Swift se ha puesto a hablar de la Ofelia, de Hamlet, de Shakespeare, pues me ha facilitado un poco el trabajo, pero no es una literatura que a lo mejor de repente se saque esta gran editorial, saca esta novedad y tienes a todos los chavales o a todas las personas lectoras locas por acceder a esa novedad. Mi gran inconveniente es que mis autores, bueno, inconveniente o ventaja, están un poco pajaritos, están un poco muertos. Pero esto me dio a entender que Internet ha transformado la manera en la que la gente se comunica. ¿Por qué? Porque quieren formar parte de esa comunidad, que al final es lo que yo sentía cuando iba a la biblioteca, sentirte que formas parte de algo, por más que este mundo ahora esté online, y por el modo en la que descubren la literatura y la que se descubre la literatura hoy en día. En la actualidad, quien media en la lectura no impone, hablo un poco del prescriptor digital, que es lo que hacemos nosotros, escucha y conecta, y vale tanto, siento yo, en una red social como en una biblioteca. Ahora, ¿dónde está la conversación en redes sociales? Fijaos, como persona que ya os empezaba esta charla diciendo que desde pequeña mi madre me llevaba a pasar los ratos, yo me acuerdo de pasar las tardes de agosto, cuando mi madre salía de trabajar en la biblioteca de Las Rozas, que bueno, ahora han construido una nueva, la Tolstoy, que es una biblioteca maravillosa, pero la antigua, aburrida, porque a mí no siempre me entraban ganas de leer, pero al final la biblioteca per se es una plaza cultural, es decir, es donde a lo mejor podrías descubrir nuevos libros, nuevas autoras, nuevos autores, y esto se ha trasladado hoy en día a las redes sociales. He traído 3 vídeos, el tiempo apremia, veo que me quedan 15 minutos y que encima esta charla va antes del café, con lo cual vais a tener como especial ganas de que yo termine. Voy a intentar reproducir, aunque sean los primeros segundos de cada uno, pues para ilustrar precisamente por qué siento y pienso desde mi trabajo
esta hibridación que hay en las redes sociales con respecto a esta metáfora de las plataformas de la plaza cultural. No, Juan, te has adelantado. Un momento. Distintos formatos. La pequeña entrevista que os voy a poner ahora mismo, para mí es uno de los hitos de mi carrera profesional, más que nada porque Isabel Allende hace 5 años dijo que no dejaba San Francisco y bueno, mi editor David Trías de Penguin me dio la oportunidad de conocerla cuando vino a Madrid hace poco de promoción. Pero os he puesto este ejemplo porque el trasfondo de este vídeo va a ser promocionar la nueva novela que estaba presentando Isabel Allende y, sin embargo, el formato en el que lo vamos a trasladar a redes sociales es una entrevista y vais a ver que realmente el contenido pues no va a ser sobre la novela. Y ahora sí, Juan, por favor, gracias. Que ahora estoy soñando. Llévame contigo a San Francisco. Sabéis que estoy cumpliendo un sueño, estoy con Isabel Allende. Bueno, ¿cómo estás? Bien, muy contenta de estar aquí contigo, niña. Contigo. Muchísimas gracias, estoy muy nerviosa. Tú inspiras a muchas mujeres, pero sobre todo a las mujeres jóvenes que te leemos, que encontramos en ti esa fuerza para seguir. Y me gustaría que me dijeras qué consejo nos darías ahora con la perspectiva de la vida y la sabiduría. Te diría, si yo tuviera que decirme a mí misma cuando yo era joven algo, le diría que hay tiempo. Que hay tiempo para cometer errores y para enmendarlos. Que la vida es mucho más larga de lo que creemos. Uy, Shakira, mamá te mato. Perdón, continuamos. Ya. Es mi madre. Que hay tiempo. Y diría también que traten de tener amigas. Las amigas duran para toda la vida. Los amantes, los maridos, incluso los hijos vienen y se van. Las amigas se quedan. Y las mujeres juntas son invencibles. Las mujeres solas son muy vulnerables. Bueno, si hay algún vídeo que iba a cortar... Y las mujeres juntas son invencibles. No era Creo que ahora estoy soñando. Llévame contigo a San Francisco. Nos ha encantado, pero no vamos a verlo 2 veces. Bueno, este es un ejemplo de... ella presentaba, por ejemplo, disculpadme. Ella presentaba Mi nombre es Emilia del Valle, que es una novela donde habla de la fuerza femenina, la historia de una mujer apasionante, y en vez de decir, oye, vamos a hablar de este libro y vender el libro en el sentido estricto de la palabra, pues vamos a hablar de temas que rodeen al libro. Y honestamente, este vídeo, por ejemplo, por daros los datos, no sé si fue 1 millón y pico de visitas, pero es que tener a Isabel Allende, yo estaba nerviosa. Os prometo que yo he entrevistado a personas de la categoría de, bueno, no existe su categoría, pero muy famosas, y yo iba tranquila y este día me iba a dar un simpático ataque al corazón a mis 27 años. Distintos formatos. Instagram, vídeos a lo mejor más cortitos donde atraes al lector. TikTok, formatos a lo mejor, pues eso, que siguen la dinámica de la brevedad. Y YouTube, que es un territorio que yo estoy empezando a explorar ahora desde hace unos meses, pues mucha más reflexión, ¿no? Pero tampoco vamos a profundizar en eso. El siguiente vídeo da pie a las puertas de entrada. Voy a poner simplemente la entrada porque es un poco indagar en la idea que hemos venido dando hasta ahora de, al final, ¿cómo vendo estos 3 libros? Pues con un sentimiento, con una emoción. Ponemos, los primeros segundos. Que te afectarán más que un agosto en Cádiz sin aire acondicionado. Ven que te cuento y no te pierdas estos salseos. Let's go. Evidentemente, el primero es de la motomami a la que yo le rezo. La motomami a la que yo le rezo creo que es Virginia Woolf. La frase era, 3 libros que te afectarán más que un agosto en Cádiz sin aire acondicionado. Mi abuela de Cádiz, un besito si me estás viendo por el streaming. En fin, es una manera de decir 3 libros que te cambiarán la vida, que te van a impactar, apelar por la emoción a las personas. Y el último, a ver, Juan, que no sé por qué estamos... No, Juan, vamos a ver. Vuelve a la presentación, cosillas del directo. Y ahora, espérate. Pasa. Amplifican la conversación. Voy a resumir de qué va este vídeo, no os lo voy a poner. No sé si conocéis Paula, de Isabel Allende. Se nota que tengo una autora favorita, en concreto 2, uno muerto y otra viva. Paula, de Isabel Allende, es una historia durísima.
Entonces, para mí forma parte de esos libros que tendrían que venir un poco con prescripción médica. Es decir, si estás pasando un mal momento emocional, no te los leas. ¿Por qué? Pues porque cuenta la historia de una mujer que al fin y al cabo acompaña a su hija hasta que fallece, ¿no? Este vídeo, estos 3 ejemplos que os he traído, son 3 ejemplos que han funcionado bien, que al final el éxito en redes sociales se mide por números, pero que son personas, es decir, que la conversación es bidireccional, que te comentan en comentarios, que funcionan porque hay algo detrás. Y si hay algo que une a todos los vídeos o a todas las prescripciones que yo hago de literatura y que he visto en los últimos 3 años, es la emoción. Las personas al final no quieren que les digas por qué leerse este libro, pues porque lo ha reseñado fulanita o porque a Unamuno en su momento le encantó, sino que lo que quieren es por qué conectan con ellos. Y al final para mí eso es la esencia de qué pasaba cuando cerrabas el libro en la biblioteca, te encontrabas a una compañera del colegio, a quien fuera, y os poníais a hablar de que os estabais leyendo al fin y al cabo cada una. ¿Cómo podemos aliarnos con las redes sociales desde vuestro punto de vista y yo que estoy ahí como a medio camino entre unas y otras? Pues para mí es todo un complemento. Las redes sociales son un elemento más, han pasado a ser un elemento más de la arquitectura visual de las bibliotecas, de los centros educativos, de las universidades, de lo que sea. Son como el vestíbulo de una biblioteca. Muchas veces las personas, los lectores, las lectoras llegan a esos libros pues porque han venido o a través de las redes sociales o no, a través de actividades vuestras. Pero ahí es donde voy, que me refiero, que al final el trabajo lo hacemos juntas. Nuevas formas de conversación literaria, y con esto vamos a ir terminando. Yo os había traído un ejercicio, porque me parecía interesante reflexionar todas juntas. No sé cómo vamos a ir de tiempo, pero después de todo esto que os he contado, ¿no?, de los nuevos formatos, cómo la gente se comunica en redes sociales, qué es lo que les engancha, qué no, las estrategias que yo he utilizado para dar a conocer libros que a lo mejor pues no tengo el apoyo que puede tener un lanzamiento editorial, ¿no?, que están en la conversación. Cómo aplicarlo a lo mejor a vuestro trabajo. Yo, sobre todo, hoy lo que quería con mi intervención es pues mostraros un poco, si no lo conocíais, el panorama del BookTok que dicen, ¿no?, de esta vertical de contenido donde se habla de libros desde el punto de vista de alguien que está constantemente creando ese contenido y trabajando al final día a día con ello. Y entonces a mí se me habían ocurrido ideas que os pueden parecer maravillosas, y entonces estaré muy ilusionada de que ahora con el café me lo contéis, y si no os parecen tan maravillosas, no estoy teniendo mi mejor semana, me ha pasado un orzuelo, entonces dejádmelo en comentarios y yo diré, va, un hater más. Y no pasará nada, es lo único que os voy a pedir hoy, porque tengo un orzuelo y la semana está arriba de cosas. Mirad, a mí se me habían ocurrido en mi casa, ¿no? Yo decía, a ver, Patricia, tú no eres una experta, tú has ido a la biblioteca, pero tú no eres pues esas personas que al final con las que has convivido desde pequeña. Pero qué cosas se te podían a ti ocurrir, ideas locas, ¿no?, que llamamos en el trabajo. Pues yo decía, mira, las fichas de préstamo, que a lo mejor no lo estoy llamando correctamente, pero ¿por qué no transformar las fichas de préstamo o poner en las notas, en las fichas de préstamo al lado en un apartado, notas personales? Pues yo qué sé, no te leas este libro, sí, o léete este libro, sí, o porque este libro me cambió la vida. Como personificar un poco la conversación en la medida en lo que se pueda, a lo mejor me estoy volviendo yo loquísima hoy con vosotras, la lectura de ese libro. Luego dije, cosas que haría yo, ¿no?, que a lo mejor, bueno, crear rutas de lectura. Pues, por ejemplo, libros, me he apuntado yo aquí, para cuando te sientes perdida. Libros para cuando necesitas reírte. Al final puedes decir, oye, estamos banalizando un poco. No, simplemente estás diciendo, mira, pasa por aquí que te voy a colar, qué sé yo, pues el mismo Sonetos del amor oscuro, que a lo mejor, honestamente, entre tú y yo cuesta mucho convencer a alguien que se lo lea si no es una lorquiana empedernida o ese día no le apetece, y digas, ¿qué te ha dejado tu ex? Espérate, porque si te acaba de dejar el novio o la novia, tengo el libro perfecto.
y ya conectas con un autor que está pajarito perdido y lo tienes hecho. Y la otra, pues no sé, es que de verdad a lo mejor estáis pensando, pero esta chica se volvió loquísima el otro día. Nuevos formatos, pues a mí se me ocurría a lo mejor, de verdad, no sé, ¿qué me puse? No sé qué me puse aquí. Tres puertas de entrada. Bueno, chicas, olvidamos lo de nuevos formatos, aplicarlo al plano físico, porque me he puesto aquí una sencilla trampa y si queréis lo cogéis a redes sociales, os metéis en mi canal, podéis copiarlo todo, que no voy a decir nada. En fin, que al fin y al cabo lo que os venía a contar es que todo este entramado de prescriptoras que estamos en redes sociales, vuestro trabajo fascinante, desde las bibliotecas, desde las personas que están a pie, las bibliotecarias, hasta todo el mundo que fomentamos la lectura, creo que lo hacemos por algo muy emocional, por algo muy empático y por algo que nace de nosotras. Y creo que eso es lo que en última instancia acaba conectando. Recomendar, prescribir, ya no es informar, es contar una historia, porque Lorca le rompieron el corazón, se fue al Hotel Victoria de Valencia, que invite a otra historia y acabó escribiendo sonetos del amor oscuro. Conclusiones. Para mí, el trabajo que hacemos, tanto periodistas culturales como divulgadoras es fundamental, pero creo fervilmente, ya os digo, como alguien que consume libros de las bibliotecas, que el sostén vital de toda sociedad está en esos lugares. Las redes sociales pueden ser puertas de entrada, pueden ser una invitación a leer, pero al final lo físico, lo que llena a las personas es la lectura, el conocerse, el intercambiar y de verdad que os agradezco muchísimo, ahora que os tengo delante a todas, vuestro trabajo, no tanto como la divulgadora que soy hoy, sino como la niña que tuvo la oportunidad de acercarse a aquellos libros de Lorca hace ya unos cuantos años. Y finalmente, pues entiendo que es una alianza entre vosotras y nosotras. Comprar libros y hacerse una biblioteca es maravilloso, pero la realidad es que no hay nada como ir a la biblioteca, coger tu librito. A mí me encantaba, me acuerdo, mirar quiénes se lo habían llevado. En fin, que creo que estamos juntas en este camino. Espero haber aportado algo al maravilloso trabajo que hacéis. Estoy en redes sociales para lo que necesitéis. Y anda, mira, me puse otra frase, no me callo. Bueno, y que muchas gracias. Pois, moitas gracias, Patricia, pola túa intervención. É unha maravilla ver que estes novos formatos están destinados a atraer a esta xente, a toda a xente nova que consume, temos que aceptalo así, que consume xa doutra maneira e que isto non fai máis que achegalos aos libros e ás bibliotecas, eses lugares sagrados. E si, xa sei o que estades pensando, eu tamén necesito un café a esta hora, así que temos media hora para inxectar cafeína no corpo e vémonos un ratiño para continuar. Vamos.